Bueno, pois, boa tarde a todos e todas. Vamos a iniciar o desenvolvemento das comisións informativas previas ao pleno no mes de setembro e conforme a orden do día que temos fixado para cada unha delas, empezamos na primeira de Comisión Informativa da Administración Provincial, Transparencia e Emerxencias. No punto primeiro, como de costumbre, pois está o acta da sesión anterior, que entendo que se non hai ninguna alegación a damos por aprobada. Sí. No punto segundo, a moción do Grupo Popular para a creación dunha base de emerxencia, de base de unidade militar de emerxencias en Ourense. Portavoz Patricia Torres. Boa tarde a todos, gracias presidente. Bueno, neste caso, como todos nesa moción, pois o que pedimos un pouco tamén na liña do que se pide na Xunta de Galicia é que haxa unha base fixa da UME na nosa provincia. Lóxicamente podría haber varias posibilidades de ubicación, pero tendo o centro de Toén, que ademais outro día tive unha oportunidade de visitar, e é verdad que é un espacio moi amplio no que xa se fixo inversión, pero ainda se vai a facer máis, e hai un montón de edificios que ahora mesmo están en desuso e que lóxicamente se lle pode dar vida, pois é un espacio ideal que ademais convivirían pois tamén con outros corpos, neste caso de extinción, e entendemos que sería algo necesario, non tendo en conta que os tempos de acción serían moito máis rápidos, que isto non é competir con ningún outro corpo, senón colaborar e buscar que haxa maior coordinación entre uns e outros, e tendo en conta que despois dos incendios que tivemos nesta provincia, sobre todo no mes de agosto, pois, dende logo que fixo falta a intervención da UME, é dicir, sempre que hai incendios, e nós que somos maiormente alcaldes e tamén concelleiros, sabemos que moitas veces tuvo que asistir a UME aos nosos concellos, por tanto, se desplaza desde León ou de outras zonas, aquí, porque non ternos unha aquí, cando somos unha provincia que neste caso, por desgracia, por a nosa singularidade territorial e tamén pois por as características de clima que están mudando últimamente, pois se están dando moitísimos máis incendios e dunhas características nunca vistas a todo de agora. Entón entendemos que é unha petición que hai que lle facer neste caso que tenga competencia, que é o goberno, e que é xusta e que non está deixando de lado a ninguén, senón é buscar sempre mellorar pois o que pretendemos que é os tempos de acción no caso de case incendios, porque erradicalos vai a ser moi difícil, pero polo menos atendelos da mellor maneira. De momento nada máis e gracias. Moitas gracias. Turno de intervencións e democracia en sala, non? Venega. Bueno, a proposta costaba de 3 puntos, pero vexo que é o importante o primeiro, pero en calquera caso, a verdade é que nós estamos estudiando con atención, pero sorpréndenos un pouco. E por que nos sorprende? Porque, en realidade, isto quere dicir que a Xunta, de alguna forma, dice que non vai poder facer a súa función. Ou, bueno, a Diputación está dicindo a Xunta, non? Porque, en realidade, a competencia de extinción de incendios sería a propia Xunta de Galicia, non? E decimos, bueno, pero que teñamos aquí a UME porque nós xa non vamos ya. O sea, eso é, para empezar, decimos que xa non vamos a ser quen de facelo e entonces teñamos aquí un medio de extinción do Estado, neste caso, para intervir, porque, non digo que non estemar a maiores, pero de partida deberíamos de ser nós e incluso pedirlle a quen ten a responsabilidade que poña medios. Porque é verdade que este verán pois había medios que non estaban a disposición, non? E que se fan falta máis medios, en realidade sería, en primeiro lugar, a Xunta de Galicia, porque isto, teñámoslo claro, de partida un recurso extraordinario. O sea, se non se decreta un nivel 2, a UME non intervén, non pode intervir, de feito, non? Entón, o que teríamos que intentar é evitar, non, ese nivel 2. E se decimos, non, pero que nos poñan aquí a UME porque o nivel 2 xa vai ser sí ou tamén. E ademais vamos a ter, supónse que moito nivel 2, e que ao mellor non sei, non chego eu a que esta sexa a primeira medida, que habría que tomar outras medidas antes para intentar evitar ter que chamar a UME. E non sei, aquí ahora mesmo temos unha BIF, que é un medio extraordinario tamén que pon o Ministerio para este tema, porque ademais se pode desplazar tamén por todo o territorio nacional, pois a mellor incluso cabería esa posibilidade, non? Pero xa digo, a min preocúpame que de alguna forma
isto se vexa como unha incapacidade por parte de quen ten que facer esa extinción de incendios forestais, porque xa estamos poñendo, digamos, como era, a venda, non? Antes de intentar evitar a ferida. Pois eso parece que é un pouco o discurso que temos con esta moción. Nada máis, moitas grazas. Muchas gracias. PSOE. Sí, o sea, creo que vai ser un debate interesante, un debate bonito de cara ao pleno. Simplemente facer 3 ou 4 matizacións. Unha, que sempre dicimos que a política non pode ser inmobilista nin conservadora, aunque conservadora se ligue habitualmente, digamos, a política, digamos, do Partido Popular. En este caso, nunca está mal de rectificar de medidas anteriormente tomadas polo propio grupo do Partido Popular na propia creación da UME e na propia posterior solicitud de creación dunha base da UME aquí na provincia de Ourense. Dito isto, nos alegramos e nos congratulamos desta muda, digamos, de parecer, pero é que lendo un pouco no iso que dice tamén Bernardo, lendo a argumentación desta moción, claro, que hai perlas moi importantes que debatiremos no pleno e todo máis. É dicir, que de 3 puntos de resolución, cando estamos falando da vaga de lumes, de 3 puntos de resolución, de 3 vagas de lumes, desta vaga de lumes, cando a competencia é exclusiva da Xunta de Galicia, os 3 puntos encabece instar ao Goberno do Estado, instar ao Goberno de España, instar ao Goberno estatal, bueno, eu creo que xa significa un pouco a línea da moción. En todo caso, vamos a facer unha reserva de voto, debatiremos no pleno, que creo que vai ser un debate interesante desta moción. Sí, home, eu entendo que fixemos outro día unha mesa, constituímos unha mesa para debatir dos lumes, vos trouxestes mocións agora, xa propoñendo accións directas a facer, o normal é ter as mesas esas primeiro, falar cos intervintes e a partir de aí tomar os acordos e facer o documento común. E vos tamén xa viñestes aquí pedindo a Diputación, a Xunta, a Diputación, xa empezas a pedirlle a todos, e parece que o vos é lexítimo e o dos demais non. Nós temos o mesmo dereito que os demais a pedir, e pedimos o da UME con antelación, porque este goberno é de efecto retardado, así de claro. O Goberno do Estado é de efecto retardado. De canto tempo levamos pedindo as reglas fiscais que vai explicar despois a miña compañeira Marta? De canto tempo? Estamos en setiembre e non hai ningún. Anda o decreto, debe andar o decreto bailando dun lado para outro. Pero o decreto non chega. Entonces, como é de efecto retardado, pues tenemos que anticiparnos, sumarnos á petición da Xunta. Que isto se pida da Diputación ou da Xunta non quere dicir que nos botemos atrás no que nos corresponda a nos como Diputación e do que lle corresponde á Xunta como, neste caso, como administración competente. Eu entendo que é totalmente compatible e o que lle pedimos é un refuerzo. O nivel 2, desgraciadamente, é fácil de chegar a él, porque moitísimas veces, precisamente por a nosa, en este caso, pois, fisonomía, a efectos de paisaje e demais, o monte está moi encima das propiedades, entonces ponse moitas veces en risco pois as propiedades e a vida das persoas. Entón, con facilidade ten que intervir a UME, e que eu creo que sempre tuvo que intervir a UME nas ragas de incendios que houve nesta provincia e en outras provincias, porque non só vai atender Ourense, vai atender tamén o resto das provincias de Galicia, pero entendemos que o normal é que, tendo en conta que aquí se dan a mitad ou máis, e neste caso xa de maneira excepcional, dos incendios que estén en Ourense, eu creo que nós todos debemos pedir. E, efectivamente, noutro momento, pois o mellor o PP non estaba conforme, porque cando isto se fixo por parte de Zapatero, perdón, que vos digan, non era o que é hoxe. E, por tanto, pois, se as cousas cambian, tamén é verdad que rectificar é de sabios, e se vemos que realmente agora se tomou a rienda de outra maneira e que se está levando a cabo de outra maneira, pois porque non o vamos a pedir. Pero, bueno, nós somos capaces de reconocer que inicialmente parecía unha cousa e foi unha cousa que non correspondía, pero en estes momentos sí consideramos que é necesario. E isto, xa digo, non lle quita nin mérito a ningún outro servizo de extinción, dos que realmente agradecemos o traballo e estamos para escoitalos e ver cales son as cousas que se poden facer para mellorar de cara aos incendios, que para iso están as mesas. Que vos atraedes aquí un montón de propostas, cando ainda non nos sentamos con ningún medio a falar. Entre todos, quero dicir. De momento, nada máis. Gracias. Muchas gracias. Venegas. No, porque tendría que entrar no debate que vamos a facer no
tal, pero simplemente quédense con esta frase. O goberno non chega tarde, quen chegan tarde son ustedes. Sí, non estamos... Bueno, Quen chegan tarde son ustedes. sí, bueno, un momentito, bueno, vale, xa chegaron. Vamos a ver, dúas matizacións que efectivamente non vamos a entrar en debate. Señor Bernardo, eu creo que usted non veu a proposta do outro día, non lle emendamos a plana a Xunta, o primeiro que pida UME é a Xunta. Entón non necesitamos emendando a plana a Xunta. O primeiro que pida UME é a Xunta e ademais o fai non dunha maneira aleatoria, se fai ademais xustificando a ubicación da mesma nun centro integral de loita contra os lumes que creo que é punteiro en España, dende logo, e atreveríame a decir que en Europa, ou atreveríame non, digo totalmente en Europa, e algo de emerxencia sí. Por lo tanto, non estamos emendando a competencia, non está facendo un decaimento de competencia, simplemente estamos dicindo que hai un órgano, un medio que está creado e que pedimos, hombre, non nadie vai a ter a tentación que encima de que creo que pedirlo para Galicia non é malo, ao mellor a ustedes como é un órgano do Estado igual non lle gusta moito que pidamos para Galicia, pero nós non estamos especialmente incómodos en pedirlo. Esa é unha diferencia de principios políticos, non estamos, non temos ningún serpullido porque veña un medio do Estado para aquí, non temos ningún. E desde logo está claro que se ten que vir para Galicia, ten que vir para Ourense, ou debe vir para Ourense. Primeiro, porque temos un lugar adecuado, e segundo, porque evidentemente somos a provincia que, por desgracia, o que ya fora por outra cousa, temos o récord de incendios. Xa non digo só neste ano, habitualmente, por o noso clima, ya por nosa propia cuestión. Señor portavoz de PSOE, Álvaro, rectificar de sabios, joder. Si a evolución é efectivamente é boa. Eu recordo, eu cando se creou prácticamente a UME, leva moi pouquinho tempo, estaba director de emerxencias, e a verdade é que naquele momento, digamos que a súa capacidade de resposta era sorprendente. Primeiro era sorprendente crear un órgano no exército de emerxencias, se parecía unha contraprogramación cando non tiñan esas competencias, pero o certo é que se creou. E o certo é que o servicio militar, o empleo militar, é un empleo que inicialmente actuaba como militares, efectivamente, e cando chegaban os incendios, a verdade é que chamaban a atención por a pouca pericia que tiñan na extinción dos incendios, e así o reconocían, pero como é unha xente aplicada, aprendeu moitísimo, e xa é un recurso moi importante, non? E así o entendemos, e nadie planteou xa desilusión ni nada. Eu creo que rectificar e entender que o que nun momento orgánicamente parecía bastante complicado de encaixar, e que despois se demostrou que é un recurso perfectamente válido, eu creo que non hai nada de malo en admitir que funciona ben, e que cando haxa un nivel 2 que efectivamente é cando intervén, ademais de todo o amplio dispositivo que ten a Xunta de Galicia, que creo que ten Galicia, gracias ao cual non en hectáreas, pero si noutros parámetros houve un resultado bo, que probablemente se non haber este dispositivo, por non quero pensar o que podía pasar, pois non hai ningún problema en pedilo. Ratificar, non teño ningún problema en ratificar. Ojalá que todos ratificáramos para ben. Reconocer que un órgano que foi creado por o goberno Zapatero, que era raro no seu momento, funciona ben e o queremos aquí, sin ningún problema. Votamos. A favor? Por demais entendemos que se reservan o voto, non? Vale. Moi ben. Terceiro punto. A moción do Grupo Socialista para o desenvolvemento dun plan integral de coordinación provincial de emerxencias forestais na provincia de Ourense. Sí. Bueno, non vou ver a ler a argumentación, que tendrá todo perfectamente para aí. Simplemente resaltar, como ben dixo antes Patricia, que se nos propoñemos, nos empezamos os nosos puntos de acordo, aproveitando os traballos da mesa constituída. É dicir, aproveitando os traballos da mesa constituída. E facemos unhas propostas que son totalmente compatibles cos resultados da mesa constituída. Totalmente da mesa constituída. Outra cousa, que isto lle parezca ben, lle parezca mal, e se debate ou non se debate. Pero en ningún momento queremos, porque só formamos parte da mesa, estábamos de acordo da mesa constituída, que tanto pediu o Bloque Nacionalista Galego como o Partido Socialista, vamos respetar esa mesa, por suposto, as conclusións desa mesa. Por supostísimo. Pero creemos que son totalmente compatibles as propostas que traemos nos en día, e tal son compatibles como poden ser recitables por parte do grupo de goberno que teñen a maioría no plenario. Así de sencillo. Entón, nós traémoslas para que se debatan. E creemos que traémoslas en positivo para aportar
Se isto lle parece ben, se aprobarán. Se non lle parece ben, pois se aprobarán. Así de sencillo, tan sencillo como eso. Non hai nada. Moi ben. Democracia na sala? Democracia non. Non. Bloque. Bueno, pois eu, a ver, miraremos de cara ao pleno e o mellor facemos algún tipo de emenda ou adenga. A min hai unha cousa desta moción que me preocupa, e é que de algún xeito tamén estamos dicíndolle á Xunta que aquí estamos nós e vamos a facer moitas cousas. Por exemplo, liderar un plan provincial de coordinación de emerxencias forestais. Non, o sea, non, que non ten que liderar a Xunta de Galicia, que as competencias son deles. A creación dun fondo provincial de emerxencias forestais dotou recursos suficientes. Eu aquí, a verdade que non sei a lectura, porque é que instamos a Xunta de Galicia a recoñecer oficialmente, pero despois creanse un fondo provincial. Non sei se que o crea a Diputación ou que crea a Xunta. Despois tamén a Diputación que desenvolva un programa integral de recuperación das zonas afectadas. A ver, os concellos da provincia de Ourense somos os que menos cartos recibimos na nosa Diputación provincial porque somos donde máis concellos hai e donde menos fondos hai para esa Diputación. Todo aquilo que fagamos nós, facemos un favor interesante á Xunta, e a Xunta quedarnos eternamente agradecidos, pero vai ser en detrimento dos fondos que a Diputación pode invertir no tecido social desta provincia e especialmente nos concellos desta provincia. Co cual, eu, sinceramente, creo que boa parte do que aquí se nos traslada, independentemente de que podamos brindar a nosa cooperación en maior ou menor medida, ten que ser claramente protagonizado, especialmente, incluso diría, a nivel económico, pola Xunta de Galicia. Porque son eles quen teñen as competencias. Xa nos chegan con que nos den competencias en gatos, cas, no SAF, que non é noso, e que seguimos pagando nós, etc, etc. Para que encima lle digamos a Xunta, aquí estamos nós, que temos boa fe, cartos non temos, pero vamos a poñer os que temos para facer isto. Entón, eu creo que quero entender o que se nos traslada aquí, por suposto que sí, que algo hai que facer, algo hai que responder ante unha situación como esta na que máis do 10% da provincia ardeu, pero ao mesmo tempo creo sinceramente que temos que buscar o xeito de que isto, quen poña os fondos sexa a Xunta, porque é quen ten as competencias, insisto, basicamente. Despois, efectivamente, nós podemos colaborar. Pois hai outra cousa, por exemplo, o modelo de brigadas especializadas. Isto falámoslo xa cando foi o tema da moción e, claro, falan nas mancomunidades. Eu creo que daríamos fora unha vez máis os concellos que non estaban de mancomunidades, o cual tampouco considero moi xusto. Eso incluso na propia moción se aprobaba xa de alguna forma que eso iba a extenderse a todas as mancomunidades e sempre falando de brigadas efectivamente de prevención, non de extinción. E, claro, constituir unha comisión provincial de seguimento permanente integrada por representantes institucionais, eu insisto, que eu creo que é máis unha competencia que ten que ser a Xunta de Galicia e que os representantes da Diputación e os concellos se integren nela, que non algo que lidera a Diputación, porque ao final quen ten que facer é a Xunta, porque son as súas competencias. De acordo? Bueno, son un pouco o que quería tratar. Nada máis, moitas gracias. Moitas gracias. Nos. Bueno, como estábamos, entonces que estamos aquí tres personas nesa mesa non deu pa tanta cousa, porque basicamente determinamos que mesas iban a facer, que xente debíamos meter, e falou Bernardo do tema dunha experiencia que teñen eles no Rexo de cabras, que están contadas en dispositivo, que eran remocións experimentales virtuais. Falamos do tema de colocar mangueiras e tomas de auga en os pueblos, dependendo tamén incluso da forza da auga dos manantiais. E, bueno, que traes aquí non ten nada que ver co que se falou. Por tanto, por un lado, efectivamente, hai moitas cousas aquí que non son competencia nosa, e segundo, se imos a facer unha mesa con persoas específicas en cada unha delas para facer un documento conxunto, para trasladar a quen corresponda, para poder facer un documento mellor,
que imos aprobar nós no pleno, ímonos anticipar sen falar coa xente que realmente ten interés, porque a nos constanos que hai moita xente e despertou moito interés o tema das mesas, que, por certo, nós tamén estábamos interesados en facer o da mesa. Non é unha cousa só liderada por vos. Nós nunca nos regamos a facer a mesa, todo o contrario, e a escoitar a todo o mundo. E hai moita xente que veu publicado o das mesas e chamou a esta diputación para interesarse para poder participar. Entón, eu creo que estas cousas deberían vir nun documento conxunto elaborado de acordo a todas as persoas que participaron nesas mesas. Entón, anticiparnos nesto, despois que votamos, que non votamos, non ten xeito. E, sobre todo, se o tío Basas na mesa aquela inicial, eu penso que está Bernardo aquí para dicir que do que se falou ali non ten nada que ver con isto. Entón, non podes dicir que parte das ideas que se falaron naquela mesa, porque non é así. De momento non teño nada máis que dicir, presidente. En segundo turno, sí. Sí, non dicen que partía idea, dicen que é compatible co que se debate, co que se fa. Non, dicen. Aproveitando o traballo da mesa, en todo caso, dicía Bernardo, que estamos dicindo a Xunta que non son capaces, que estamos dicindo a Xunta que non son capaces, que non foron capaces, Bernardo. Que non foron capaces. Entonces, si é verdad que son competencias básicas da Xunta, realmente. Pero eu estou convencido de que tanto a Deputación de Ourense, que se ten que dedicar a Ourense, como os Concellos de Ourense, temos que empezar a mirar por nosos intereses de cara á prevención e a extinción dos lumes. Porque se esperamos que nos lo faga a Xunta, non nos lo vai facer, porque non o fixo nestes anos. E se viu claramente que era insuficiente os medios, insuficiente a capacidade para esta vaga de lumes que veo. Entón, creo que temos que ser, tanto a Diputación Ourense como o conxunto da provincia, como os concellos, que empecemos a mirar por nosos intereses e por a nosa prevención dos nosos núcleos, das nosas casas e tamén dos nosos montes. Bueno, segundo turno, eu entendo que non. Bloque. Sí, isto é un tema moi interesante a debatir. Xa é interesante que todas as mocións prácticamente van sobre o mesmo, non? Pero aí hai un tema que é, bueno, a boa vontade podemos ter todos, pero fixadevos que o orzamento en prevención de lumes este ano da Xunta vai, se non me equivoco, por enriba dos 200 millóns de euros. O orzamento da Diputación para todo o que podemos facer estaba en 120 ca ampliación orzamento. Claro, despois da ampliación, claro. E daí hai que sacar para a actividade ordinaria da Diputación máis o Fondo de Cooperación, máis actividades varias. O que podamos destinar entre todos os concellos da provincia, que non chegamos a ese orzamento, insisto, podemos ter toda a boa vontade, boas ideas, incluso outro día falábamos de alguna cousiña, porque eu insisto neste tema de verdade, o sea, non é demagoxia, si prometo vos que se estivera o bloque na Consellería de Medio Rural diría exactamente o mesmo. Non é unha cuestión tal. É que as competencias tenas que as ten. Neste caso, nós non podemos asumir competencias deles porque non temos capacidade para empezar orzamentaria para asumir eso. Entonces, o que tenemos é que insistirlle á Xunta de Galicia que, oiga, mire, non o que podamos decir, non, queremos que ver por aquí, que eu creo que a nosa na mesa que se está a traballar un pouco debería ser o noso obxectivo. Mais alá de que nós tomáramos algunhas decisións que sí que creo que se poden tomar, como por exemplo, que se falou outro día, de naqueles sitios onde se poda e se deba poñer bocas de Vigo, porque había que facer un estudio, porque tamén o explicaba, que non hai que poñer bocas de Vigo nun sitio onde non hai presión de agua para cargar a motobomba, porque se tirar os cartos e encima engañarnos a nos mesmos e a xente, non? Pero, eso sí que é algo que podemos facer. Pero outras cousas que van máis alá, se o facemos, ten que ser cunha financiación da Xunta de Galicia. Pode colaborar en algo a Diputación, pero en algo. Non pode ser o protagonista principal porque non hai de onde sacar, o sea, seamos claros, non temos fondos para cometelo. E desde logo os concellos tampouco, non sei a situación dos vosos concellos, ao mellor equivócome, resulta que algún dos concellos dice que teño tantos cuartos que non sei onde gastalos e, oiga, denme competencias que alá me vou a desbloquear, non? O concello onde eu vivo na miña realidade diaria, non, o que digo é, por favor, esta competencia que non é miña, SAF concretamente,
leven a vostedes, o sea, pero xa, non pasado mañá. Quen di eso di, mire, puxeron unha competencia de casa e gatos, pois, por favor, financienmo, non me digan que son cousa miña, se non me dan vostedes fondos para executar esa competencia, porque eu non teño con que facer esta acción, que además os veciños, unha vez está escrito nun papel, é verdad que veñen a xunto nós e nos dicen, oiga, aquí na lei pon que ustedes teñen a obrigación de cuidar desto, non? E de desbrozar. Porque nestes días temos falado moito, incluso outro día o presidente Boeda no Parlamento falaba da zona das zonas secundarias. E eu teñolle moito medo a zona urbana tamén, porque temos, depende dos concellos, unhas zonas urbanas enormes. Hai concellos que non, porque ainda non teñen plan xeral, entón está moi constringido o que son as casas realmente, pero que temos zona de ampliación de núcleos, e que, cuidado, que xa podes ter unha zona que para facerlle fronte a ela non eres capaz. Eu, desde logo, digo así de claro. Que tamén por eso outro día plantexaba que o mellor é que os plans non se poden facer un único plan e chantarlo a todo o territorio do país de 50 metros sobre a zona urbana, porque hai sitios onde a zona urbana xa é moi ampla e outros onde a zona urbana é pequeniña e 50 metros está encima das casas, e outros non, claro. E iso debería elaborarse un plan diferencial. Non quero liala máis, simplemente eso, que eu sigo pensando que todo isto ten que servir para que haxe un cambio de modelo, porque este, desgraciadamente, viuse a donde nos levou, e tendo claro que as competencias fundamentalmente son da Xunta de Galicia e quen ten os fondos, que aí está a madre del cordero, é a Xunta de Galicia. Entonces, eu creo que por aí é por onde temos que incidir, porque senón estamos nos facendo trampas ao solitario. Moitas gracias. Moitas gracias. Patricia. Que efectivamente hai que mellorar cousas, por suposto, eu creo que todo o mundo reconoce que hai que mellorar, todos temos que mellorar cousas, pero que hai unha responsabilidade colectiva moi importante. As propiedades teñen dono, e a xente moitas veces ardeu en zonas que estaban sin desbrozar, e non será por notificar. E os concellos notificamos, pero chegamos onde chegamos, porque os medios que temos son os que son. Entón, a Xunta ten un amplio orzamento, efectivamente, máis de 200 millóns de euros, que foi incrementando nos últimos anos, así que non é que nunca fixeran nada ao respecto, foron mellorando e foron implementando novas accións, e, lóxicamente, agora danse unhas circunstancias diferentes, porque se farades cos bombeiros e con as entes forestales, dimos que estes lumes nunca foron vistos. Era unha cousa fora do normal. Entón, habrá que adaptarse un pouco, falando con todos e ver en que se pode mellorar, pero non podes dicir que a Xunta non é capaz, porque unha situación desta supera a calquera. Quería ver eu gobernando que foran os incendios en, non sei, na Moncloa, a ver que farían. Escuche que non dan salido do sitio. Porque, vamos, porque calquer desgracia que pase neste país está mellor na cama, non sei, que facendo, pero atender o que ten que atender non. E o presidente estatal. Entón, están dicindo cando os outros estábamos aquí, e vos como alcaldes tamén, todos estábamos en retén. Os que tuveron incendios, desgraciadamente, estaban onde estaban os incendios. Os que non tiñan incendios, estábamos en retén preocupados porque en calquer momento podía saltar. Porque, desgraciadamente, todos sabemos que aquí hai quen lle planta e todos sabemos que nos nosos concellos en calquer momento pode arder. Entón, esta situación é moi complicada e, de feito, eu falei outro día con unha xente que está facendo un proxecto europeo e os bombeiros de Suecia, Noruega, ademais, que tamén teñen unha masa forestal grandísima, poñen de exemplo o sistema galego, porque ademais dicen de que están moi dotado de que aquí danse unha circunstancia moi complexa, que aquí plantanlle, eu sei que todo en conta. Entonces, a Xunta de Galicia, por suposto, ten que facer melloras, e todos temos que tomar nota e axudar e colaborar para poder facer melloras no sistema, porque todos temos capacidade para observar e ver, pero que hai unha responsabilidade colectiva tamén. Ahora, decir que non son capaces, eu creo que a situación era desbordante. E como dixo antes o presidente, ardeu moita masa forestal e arderon vivendas, maiormente deshabitadas. Hai axudas, está recibindo xente axudas para poder reconstruir. Pero tamén hai que ter en conta que non houve ningún morto. E iso é moi importante, Iso é a realidade. Non houve ningún morto. A efectos de humanos falamos. E entón, nunha situación como esta, podería pasar.
e non pasou. Entonces, tampouco vamos a decir que aquí non se fixo nada e que eso non é así. Porque eu considero que é moi fácil señalar, pero ti incluso como alcalde, Álvaro, seguramente os teus veciños che dirán, pois tes que facer, pero tú dirás, bueno, eu fago dentro do que pode dentro das miñas posibilidades, porque hai moitos trámites e burocracia. Entonces, igual lle pasa aos da Xunta, que tamén hai trámites, hai situacións que a veces hai que, e hai sindicatos, e hai tempos de dar vacacións, e hai tempos de reclamacións e demais, e moitas veces non está operativo ao 100% disponible, porque tamén todo o mundo ten os seus dereitos e todo o mundo pide. Pero bueno, non podes dicir que a Xunta non estaba preparada porque estaba preparada, pero unha situación desas, cuidado. Quería por ver igual na situación, neste caso, da Xunta de Galicia, a ver como facíades. Moi ben, dúas outras puntualizacións para... Ai, perdón. Solo un inciso. Pues, bueno, non vou entrar no debate porque senón convertiríamos en pleno. Simplemente un inciso a Bernardo, que se te fixas en todos os puntos de resolución, económicamente non lle cargamos nada á Diputación, excepto que traslade a todas as mancomunidades, non só a unhas que están, digamos, os medios da brigada especializadas. O resto todo non cargamos absolutamente nada á Diputación, cando tamén pensamos que a Diputación ten que dar respostas e poño un exemplo cando dicía eu que nos temos que preocupar do noso, tanto os concellos como a Diputación. O vimos unha cuestión, bueno, iba a dicir unha cuestión importante como foi o vertedoiro da Rúa. O vertedoiro da Rúa tuvo que apagalo a Diputación de Ourense, cando o normal é que tuvera que apagalo a Xunta de Galicia e correra por gastos a Xunta de Galicia. E foi a Diputación de Ourense, por certo, ben feito, a que correu cos gastos e deulle unha solución que a institución que tiña que darlle non lla deu. Entonces, por iso temos que preocuparnos os concellos da Diputación de Ourense, por a provincia de Ourense e por nosos concellos. E entonces, non lle cargamos económicamente, excepto o que se traslade a todas as mancomunidades as mesmas condicións básicas, e tamén os concellos que non estamos porque unhos non queren e pouco outros porque non deixan estar nas mancomunidades, pero que tamén se den servicios, porque estou seguro que os medios especializados están nas mancomunidades, se algún concello limítrofe non está na mancomunidade, se dá os servicios exactamente igual nas mesmas condicións, e máis nada. Dúas outras cousas. Eu, efectivamente, creo que estou, a veces, antes estábamos en desacordo, pero a política ten estas cousas. Na anterior estábamos en desacordo e agora estou moi de acordo con Bernardo, que eu creo que isto é unha cuestión de competencia. Nos podemos dedicar cada un a todo e ademais dase clarísimamente, acaban de dar ustedes os números. Xunta de Galicia, para a prevención dos 200 millóns, Diputación de Ourense, para todo, 115, non? Entón, bueno, a comparativa aí xa de revela o que podemos facer cada un diles. Eu creo que as competencias son moi importantes e, evidentemente, eu creo que están moi claras. Outra cousa é a cooperación a que me refiro nun segundo. Falamos tamén de que a Xunta de Galicia chegou tarde. Jolín, pois chegou tarde a Xunta de Galicia, o goberno non está ni se espera. Non está ni se espera na extinción, porque vostede di que isto non era competencia do Estado. Que ten que pasar para que o Estado sea competencia de ardendo 7 comunidades autónomas? Ten que arder grazas a 7, porque xa só falta iso. A lei é moi clara no nivel 3 e nadie o rebatiu. O nivel 3 pode declarar o Estado. Que pasa cando pasa unha situación de emerxencia nunha comunidade autónoma? Non o declarou da ANA porque non iba a cunil, non sea que eso salpicara, e non declarou agora aquí con 7 comunidades autónomas ardendo 7, non unha. Por tanto, o nivel supramunicipal, supracomunitario e a cantidade de terreno afectado ou de comunidades afectadas creo que justificaría suficientemente, pero bueno, eu tamén cito a vostede. Tan mal non debemos facer, pois en Marlaska dixo que non había ningún motivo para declarar el nivel 3 porque todo estaba funcionando correctamente por las comunidades autónomas, lo dijo el señor Marlaska, non o di Luis Menor, dixo o señor Marlaska. E di vostede que chega tarde a Xunta a extinción. Bueno, insisto, acabo de dicilo, pois a reconstrucción non digo a tarde que chega o Estado. Bueno, o Estado non está directamente na reconstrucción. Ou, nestes momentos, hai algunha axuda convocada por o Estado para vivendas, para empresas, para explotacións, para algo. Hai algunha que eu sepa? Non. Non que eu sepa, ninguna. E por último, insisto, sin fazer isto un debate, pero solamente estes 3 apuntes. Por último, usted di que temos que empezar a mirar por nós. Efectivamente, desde a Diputación estamos mirando por nós, por esta Diputación, desde hai moitos anos, está colaborando con a Xunta de Galicia en adquirir
maquinaria de extinción. Os primeiros tractores, vamos xa por a terceira ou cuarta andanada de tractores, estamos chegando xa a máis case a mitad dos concellos. Tractores desbrozadores, pero tamén fomos pioneiros en neses convenios de colaboración do que está usted falando, en donde se crearon as brigadas mancomunidades, en donde se dotou de maquinaria a esas brigadas, a 4 brigadas de xeito experimental, en donde se lle está dando formación e en donde temos pendiente a última parte dese convenio, que é comprar maquinaria para que tamén a Diputación, a medias, para que a Diputación siga contribuindo á labor de extinción. Por tanto, creo que estamos colaborando. Eu creo que ninguna outra diputación ten ningún convenio de colaboración similar ao que ten a Diputación de Ourense. É un dato, vale? Por tanto, que podemos colaborar máis, sí, pero que somos a que menos diñeiro temos e que somos a que máis colaboramos, creo que tamén é un dato obxectivo. De acordo? Contra eso, pues, non creo que se podía replicar moito. Bueno, dito isto, vamos a votar. A favor? Os demais, entendo que nos reservamos todos o voto, non? Vale. Moción de urxencia, indicamos, señor secretario, aquí que debemos incluir para que non quede no tinteiro, como houve un cambio de diputados. Sí, trataríase neste caso na designación dun representante do Pleno da Diputación no Pleno do Consorcio Provincial para o Servicio contra Incendios e Salvamento, no que anteriormente o Grupo Socialista teña designado ao deputado ou exdiputado Aurentino Alonso, non me salía o apellido, e agora propón a designación de don Emilio Luís Díaz Vidal. Votamos, sí, por urxencia se admite, e vamos a votar. Todos. Listo. Presidente, señor Robo, sí, vamos a ver. Recentemente, bueno, a Diputación ten publicado na plataforma de contratación o proxecto de adquisición de licencias de software ofimático para a adquisición de 350 licencias de Microsoft para uso diario na Diputación de Ourense, debido a que ao fin de vida das actuais anunciando por fabricante para o mes de outubro de 2025. Bueno, ese mismo problema empezamos a ter xa en distintos concellos. Entonces solicitaríamos a Diputación que colabore cos concellos da provincia no asesoramento desta situación e tamén, a ser posible, que apoie económicamente os concellos para a realización destes proxectos, porque en moito caso leva ao cambio de equipos informáticos para os concellos máis pequenos. Sí, no, respecto da comisión da que se falou antes, nos enviamos unha serie de persoas para poder participar nela, bueno, persoas ou entidades, en moitos casos, nada, a ver se podemos concretar para ir dándolle, porque un pouco o horizonte era chegar antes do orzamento, tanto para nós como para a Xunta, e se non adiamos, pois non vamos a chegar, é imposible. Non sei se está eso en marcha e solicitar eso. Na mañá Con certa premura, a ver se na semana que ven podemos lanzar. Perfecto. Algo máis? Bueno, pues queda terminada esta primeira comisión. Bueno, vamos a empezar a segunda comisión. Vamos a empezar a segunda comisión, que é a comisión informativa especial de Contas, Facenda e Recursos Humanos. De acordo co orden do día previsto na mesma, o primeiro, como sempre, ata anterior. Se hai algunha
obxección, se non dámola por aprobada. E no segundo punto, ven a revocación da delegación na Deputación Provincial do exercicio das competencias de xestión, liquidación e recadación dos tributos do Concello de Viana do Bolo. Marta Nova. Bueno, boa tarde a todos, gracias, presidente. Aquí, nada, pues, había o Concello de Viana do Bolo tiña delegado nesta licitación desde 2008, pois, recaudación dos impostos do IBE, do IAE, dos impostos de vehículos, da tasa de recollida de lixo e da tasa pola entrada de vehículos en reservas da vía pública, e decidiron con un acordo plenario do día, de fai uns meses, sí, 28 de xaneiro, de 2025, pois que se revogaba, que non querían seguir con esa delegación aquí, un acordo plenario, ademais por unanimidade de todos os integrantes da corporación, e que se revogara. Entón, nós o que fixemos agora é aceptar esa revogación, polo tanto, pois pasan a ter as competencias como tiñan antes de regalo no documento. Cualquier cousa. Bueno, moitas gracias. Democracia, sí? No. No, si sería posible que podéramos intervir primeiro, porque tiñamos que facer unha aclaración sobre o punto que incluso probablemente condicione o falar dos distintos grupos. Non sei se... Te condiciona, non sei se é posible. Sí, non hai problema ningún. Vamos a ver, é que, como ben dicía a vicepresidenta, isto foi un acordo plenario de fai varios meses. No seu momento, a intención que me trasladan a min desde neste caso o alcalde, é que a intención que tiñan non é romper ca delegación, senón que se incrementara a delegación tamén na recaudación de multas e ao mesmo tempo solicitar da Diputación, se era posible, pois unha asistencia técnica presencial de forma periódica ou de forma, digamos, máis... Entonces, iso difícil ver ao alcalde e dixen, mira, é que creo que realmente tú que estás pidiendo aquí creo que é un problema, que o Concello que se mete un problema porque non hai tempo material para, digamos, recuperar as competencias e facer unha ordenanza para o recaudamento. Entonces, o alcalde creo que esa mañá lle pediu cita, digamos, ao presidente, porque a intención é, como non se tramitou en tempo e forma por parte do anterior equipo de goberno esa situación, eu creo que antes de proceder á revocación, non sei se o secretario interventor me pode orientar no tema, porque se isto se leva a cabo, se é reversible a situación. Reversible non é, poderían delegar outra vez. Pero tería efectos o día seguinte da aceptación da delegación polo pleno da Deputación. Claro, estamos falando de que estamos no mes de setembro, o tributo non sei como daría a cosa, entonces non sei se de aquí hasta o pleno todavía ten capacidade de diálogo, digamos, entre este caso o alcalde e a Diputación e ver o acordo que se trae o... un acordo de pleno. Sí, totalmente de acordo. Totalmente de acordo. Totalmente de acordo. Entonces, eu creo que por eso faguía este inciso, porque eu creo que a intención que teñen non é que tiñan xa no seu momento, non era recuperar as competencias, senón que a Diputación asumise as competencias tamén de multas, xa sei que está mal tramitido e todo demais, que iso non é o que tramitiron. Recuperar, aumentar para que a Diputación asumise tamén o tema das multas e ao mesmo tempo haber a posibilidade de si hai unha presencia física unha vez ao mes ou así de recaudación ali da Diputación ali no Concello. Simplemente eso. Bueno, turno de intervención dos grupos. Democracia. Bloque. Eu entendo o que dice Álvaro, pero claro, se empezou, non sei, aí o que se me ocorre é que o propio pleno de Viana do Bolo se convoque en sesión extraordinaria urxente e fagan unha comunicación á Diputación de que toman un acordo contrario, porque nós ahora mesmo temos un acordo encima da mesa. E entón, aí, o normal sería que eles se convocaran
que o luns da semana que ven tuveran pleno e que a partir de aí nos mandaran a comunicación de que se equivocaron o trasladar. Como mellor é que incluso se equivocaron, non o sei, eu a verdade que non o sei. Pero... Na forma... No, está claro. Pero non sei a intención que tiñan no seu momento cando o fixeron. O que pasa é que a nos o que nos chega, e estou seguro de que aquí os servicios administrativos da Diputación non se trabucan ahora, porque unha cousa é unha cousa e outra cousa é a contra. O erro do concepto. Claro, entonces eu aí creo que o que correspondería é que neste caso o pleno de Viana do Bolo se reunira e eu entendo que unha vez se reúnan e nos comuniquen o contrario, se pode levar por vía de urgencia e evidentemente deixar sin efecto o acordo, tampouco teríamos maior problema, pero teñen que comunicar, non? Entendo que debería de ser así. Antes de que procedamos á aceptación, no pleno, claro. Porque isto faz en vigor para se acepta no pleno, non na comisión. Eu creo que, eu non sei se hai posibilidade, é un rogo, se hai posibilidade de poder ter a recepción, digamos, o alcalde nesta semana. Pero non se trata disso, o que se trata é que hai un Tiene acordo que plenario. negociar. No, sí, pero Teñen que ter un acordo plenario, non se trata por realmente, pero o contrario. o acordo plenario, me imagino que o alcalde para levar en base o que pode, digamos, falar con vostede, neste caso. Non, sí, non teño ningún problema. Non sei, a mí non me chamou, pero eu creo que, a ver, deixémonos de falar trampas, isto non é ningún erro, é unha decisión que pode cambiar, que agora que teña unha opinión contraria, sí. A ver, un acordo plenario por unanimidade que din que pide a revocación non é un acordo que pide a ampliación Unanimidade, da delegación. Unanimidade de todos. Si vos ledes o acordo plenario, non sei, tuviste a expresión de ver o acordo plenario, o acordo plenario si é pedir a revocación, pero é con a idea de negociar ca Diputación o aumento que se tramite unha, realmente, o erro totalmente do Consello. Eu, cando vin que alertou o alcalde fun eu, o sea, non foi nadie máis, É dicir, que se tramitou isto mal, fai 2 meses, 3 meses, e agora tamén o digo eu. Eu vexo como alcalde e dixe, cuidado non prometedes. É dicir, eu cando eu chamei ao alcalde e dixe, cuidado onde prometedes. A ver, É dicir, aquí hai un acordo plenario, como ben dices, Sí, unanimidade, e o que vamos a aceptar aquí ou non é a delegación ou non dunha serie de competencias de recaudación. Non se vai a mandar ou se vai a facer ali ou non. Aquí o que estamos, digo cho para que yo transmitas. Sí, no, Non pero vamos a vir aquí con un acordo plenario de si... No. Porque cando empezaches a falar, si volves a recordar o que ou a repetir o que dixeches era naquel momento había a idea de delegación ou de mandar, como é que explícate se outra vez, ves a acta da moción e a aprobación da moción, pon eso. Pero repite, o que? De que o Concello o que buscaba era aumentar a delegación para que a Diputación tamén levase o tema das multas, o cobro das multas, e ao mesmo tempo de que a Diputación tuvese como se fosse unha oficina, digamos, de forma puntual no Concello para a recaudación, para a asistencia aos vecinos. Eso é o que busca o Concello de Viana. Que o tramitiron mal, realmente. E o que lle fixen ver é se estamos en disposición todavía de corregir, entendo eu que é un pero con un acordo plenario que diga que é o que se tramita aquí, que vamos a facer no seguinte punto, que é a delegación do Concello de Barbadás dunha serie de iso mismo, eso que teñen que decir. Queremos delegar isto ou non? É o que nos ten que decir, non, vamos a montar unha oficina de recaudación en Barbadás, en Viana do Bolo, en San Cibrao, pero para que o transmita. E o que quere é que vos digais a esta posibilidade ou non. Se hai un acordo, como a todos, se fai en todos os concellos que queren delegar a recaudación aquí, non? É algo sencillo. Sin ir máis alá. Claro, eso é o que... O sea, eles queren mantener a delegación. Bien. Queren mantener a delegación. Pero queren ampliar a das multas e queren tamén ver a posibilidade, e iso é a voluntad, digamos, tamén do equipo do goberno, de ter unha persoa de forma puntual ali para atender os veciños por tema de recaudación. Iso que queren. Non se está facendo habitualmente eso. Vale. Claro, entón, aquí que se recolle a delegación. A xente A chama menos por teléfono. ahora. Os concellos chaman por teléfono cando é así. Bueno, normalmente, o que pide unha reunión co Bueno, presidente. sí, que o fale co presidente e que... Tampouco creo que... Pero bueno, estamos... No, iso tío, que isto que alertou fun eu.
Madre mía, Fun eu. bueno, pues nada. O tema, porque eu vía o problema que tal, no, a min Bueno, tú dices que hacemos, secretario, dejamos esto votamos y nosotros votaremos lo que nos dio el pleno. El acuerdo del pleno del esto non se obliga a nada. finalmente de inicio del convenio y de que se finalizado. Esto non se obliga a nada. No, ahora por su dictamen. Deberían Literalmente, el pleno, el acuerdo del pleno literalmente pide que se faga esto. Eso que di o acuerdo plenario, que nos trasladamos aquí. Vamos a ver, eu agora falo de memoria, pero no expediente que vos trasladaste, o sea, no expediente que está colgado, está a moción, a propia moción. Eu digo che que o que di o En la, secretario ten a ver. en la moción, no argumentario, é eso. Claro, no argumentario, pero habrá que ver a propuesta. Claro, pero los... Claro, no, Propostas de acuerdo pero son as que son. eu fui o primeiro en dicir que o transmitiron mal, que gestionaron mal. O sea, Vale, eu fui o creo que primeiro. está claro. Si Un primeiro, decir. se facemos o máis rápido posible, pero creo que un acordo plenario se tumba con outro acordo plenario. Sí, sí, no, E claro, ten unha fecha tope que é Totalmente de a acordo. celebración do noso. totalmente. Nós, mientras tanto, temos que resolver o que temos encima da mesa. Se lunes nos chega un acordo plenario distinto noutro sitio, pues, tiñamos que facer, retiraremos do orden do día, aceptaremoslo, faceremos o que haxa que facer e punto, pero non Totalmente de acordo. podemos Sí, un acordo plenario tirado un portavoz nunha comisión. No, estamos totalmente de acuerdo, pero quería poñer esto encima da mesa para pasar, que si estamos a tempo de corregir un erro que era difícilmente solucionable despois, pois... Sí. A A favor do de lo que hai aquí. traemos, de la petición. de la petición del Concello. Eso sí. No, eu creo que falei moi claro. Sí, tenemos todo para que se No, é que E a mí tamén me sorprendeu a petición. A verdade que dixen, hostia, este é como se pusieron os debianos. pero bueno. Bueno, pues vale. Venga, pues a ver que... Ben, punto 3. Delegación na Deputación Provincial de Ourense do exercicio das competencias de xestión liquidativa de recadación en voluntaria executiva a revisión de actos de tributos e outros ingresos del dereito público do Concello de Barbadás. Este claro. Emilio, que fales ese cable. Boa tarde a todos e a todas. Vai, me pide a comisión. Moitas gracias, moitas gracias. Bueno, pois decir evidentemente que para nós consideramos que é unha vantaxe poder ceder este servizo á Deputación e que, polo tanto, solicitamos que nos lo preste. Si en algún momento vemos que hai posibilidade de que se xestione de outro xeito que non sea máis barato, pois tamén o valoraremos. É así. Pois, evidentemente, neste caso, sendo deputado provincial e solicitando o meu concello, votaremos a favor. Obviamente, normalmente así. Democracia Orensana? No. BNG? No. Non vamos liar. El PP, eu creo que tampouco vamos a liar nada. Vamos ir todos a favor do que casa. No. No, é o primeiro, vamos che dar o primeiro. O primeiro cual vamos A che ver se votan máis cosas a favor. Venga, a favor. Gracias. Punto cuarto, o 4, vamos, nomeamento de Miguel González López Mosquera, funcionario da Administración Local de Habilitación Nacional e Tesoreiro da Deputación Provincial, como presidente do Tribunal Económico Administrativo do Concello de Ourense para o período 25-29. Falta novo. Bueno, nesto pois trátase de traer o nomeamento de Miguel, o noso tesoureiro, para ser o presidente do Tribunal Económico Administrativo do Concello de Ourense neste período. É totalmente compatible, aí tedes o informe do secretario certificando pois que é compatible co seu posto actual de tesoureiro desta Deputación e regulando as indemnizacións que pode recibir, polo tanto creo que deberíamos aceptalo todo sin problema. Non necesitas nada, isto toca. Aceptadlo tamén, vale. BNG? Nos estivemos no Concello, entendemos que é un tema administrativo e vamos a estar aquí. Eso aí? Nada. Entonces, votamos. A favor? Ya se votou, sí. Sí. E o resto, abstención, non? Moi ben.
Punto quinto, aprobación do expediente 925 de modificación do anexo 4 das bases de execución do orzamento vixente da Diputación Provincial de Ourense. Novamente, Marta Nova. Bueno, pois iso como outras veces, a modificación de distintas, obras ou proxectos de concellos e identidades que se modifica o concepto, pero non o importe, polo tanto non afecta cuantitativamente e como levamos feito noutras ocasións, o lógico é dar para adiante porque as súas razóns serán tanto os concellos como a entidade de cambiar o seu proxecto correspondente. Moi ben, democracia, non? PNG? Non, tampouco. PSOE? Pois, neste caso, a señora vicepresidenta explicou a situación, é algo tamén para nós un pouco un trámite administrativo, reservamos o voto. Moi ben. Votamos. Por. Os demais, Miguel Ramos. Moi ben. Punto 6. A moción do Grupo Popular para conxelar, derogar ou suspender as regras fiscais para todos os concellos da grave situación económica que padecen agravada recentemente na nosa provincia por os incendios forestais. Marta Nova. Bueno, pois isto volvemos a traer esta moción aquí que xa se trouxo con anterioridade e defendeu a portavoz do noso grupo, Patricia, dunha vez que o Goberno de España fende a petición de modificar ou eliminar incluso as regras fiscais tan inxustas que temos activadas os concellos e deputacións da administración local en xeral no noso país dende 2024 que son efectivas sobre todo este ano 25 que se aponta a regla de gasto sobre todo que é a que máis afecta, a estabilidade o mellor é máis fácil de cumprir e o que pedimos neste caso é que se elimine no segundo punto ou que se modifiquen de acordo como estaban anteriormente, non? Sobre todo agravado neste momento polo problema que tivemos e que xa falastes anteriormente todos dos incendios que houve na nosa provincia neste mes de agosto. Esta moción volveuse a registrar porque había uns datos incorrectos dos porcentaxes da regla de gasto que se colleran datos anteriores e volvémola a mandar onte modificada e creo que debería ser unha moción conxunta que parece que ao final non saliu por parte de todos os grupos por estar relacionada cos incendios, algo que a verdade eu non comprendo moi ben e xa o explicarán vostedes, non sei moi ben quen se pode opoñer a isto, porque que lle quiten autonomía de poder decidir os concellos que fan cos seus cartos que teñen aforrados ou que recaudan, non? Pois dos impostos ou dos seus veciños ou de exceso de liquidacións que nos veñen dadas, por exemplo, por exceso de impostos que cobra o Estado que nos pasa aos concellos, pois a verdade é que non se entende, non? Non se entende que un veciño lle teñas que explicar non podo facer esta obra ou aquela ou mellorar isto, sobre todo agora que todos temos, pois que tivemos incendios e os que non, porque como todos temos uns orzamentos, os concellos moi asustados, pois se temos algo aforrado, pois o lógico é que o poidamos gastar os concellos e esta casa, que como sabedes, pois temos unha serie de millóns aí no peto que non podemos, máis de 20 millóns que non podemos utilizar, non? Aquí, nesta casa, concretamente, temos un plan económico financiero derivado do incumplimento da regla de gasto do ano 2024 que temos que cumplir e que ten unha das liñas das medidas que tuvemos que aprobar e que non poderíamos incorporar ese remanente aínda que o teñamos, que non o podemos incorporar porque poderíamos estar incurrindo nun incumplimento do plan económico financiero que hai que cumplilo durante 2 anos seguidos. Polo tanto, eu creo que xa é hora, porque había bastantes rumores ou en algunha reunión que hubo por parte da Dirección Xeral de Facenda de que sí se podrían activar as inversións financieramente sostibles na primeira metade, ao final o primeiro semestre do ano, polo menos así mo dixeron algúns interventores que estuveron en algunha reunión que houve, que foi telemática, que o director xeral deu conta de que podría estarse pensando, ainda que non houbera orzamentos, porque orzamentos xa todos sabemos que nin hai nin vai haber, pois que podrían activar as inversións sostibles, por o menos unha axuda para poder sacar ese gasto de inversións financieramente sostibles da regla de gasto, porque non computan, e poder
cumplir mellor, pero bueno, pasou a metade do ano, pasou o verán, pasaron as vacacións, volvemos, pero non hai noticia de que se poidan desactivar ou activar as inversións financieramente sostibles, é un problema grave. Entón, nos volvemos a traelo aquí, reiteramos que o traemos aquí e o seguiremos levando a todos os lugares onde nos escoiten e nos van a ter que escoitar, porque creo que é moi injusto e esta casa ahora mismo está moi limitada para poder axudar con toda a capacidade que tería, tanto os concellos que tiveron unha situación de emerxencia como a outros que a poden ter por outros motivos, porque cada concello ten os seus problemas, algúns máis que outros hoxe por ter sufrido os incendios do verán, pero hai outros que, aínda que non tuveron incendios, tamén a teñen. Entonces, eu creo que isto debería votarse por unanimidade, non se entendería que aquí houvese alcaldes ou concelleiros que votaran en contra de ter a súa propia autonomía en que poder gastar os cartos con cabeza e, sobre todo, tamén esta Deputación. Así que agardo que de cara ao pleno reconsideren a postura, se hai algún voto en contra e voten favorablemente. Nada máis e gracias. Muchas gracias. Turno de intervención por grupos. ¿Democracia? No. ¿BNG? Bueno, a verdade é que é unha moción que xa se votou non fai moito. O texto só cambia en que ahora houve unha vaga de lumes que agravou a situación de unha parte dos concellos desta provincia, pero xa houve un acordo plenario respecto da necesidade deses fondos que se liberaran eses fondos que teñen os concellos, que en ningún caso, é importante insistir, supón un maior endeudamento, senón que os fondos que xa están disponibles aí e que, en vez de quedar no peto, pois que podan ser empregados tanto pola Deputación como polos propios concellos nas necesidades dos veciños e veciñas. Dende logo, nos compartimos esa necesidade, entendemos que o problema de déficit a nivel a nivel mundial, podemos decir. Outro día había unha viñeta moi chula que era que os chinos lle decían a Donald Trump, que o Trump decía que o problema era o comunismo, e China decía allí, home, se nos debes 850.000 millóns de dólares, ao mellor tedes que ver ese problema non será o capitalismo, non? Porque ao final é verdad que son os comunistas o que lle pentan os capitalistas, o mundo está así un pouco torto, vamos a deixalo estar aí. Bueno, pois ao final, en esta situación casi é o mismo, porque ao final é o Estado que nos dice que non gastemos os que temos os cartos afogados, non? Entón, ao final, como o mundo está torto en tantas cousas, pois danse estas paradoxas. E non deberían de darse, polo menos no que nos afecta a nós, debemos intentar evitalo, e, lóxicamente, xa digo, impedindo ese, que ademais está regulado por outras leis, non? A imposibilidade de que os concellos e deputacións e entidades locais en xeral se endebeden máis alá dunhos ratios que xa están establecidos, o normal é que nos deixaran facer cos fondos dos nosos veciños e veciñas o que estimemos na millora da súa calidade de vida. Isto foi dándose ata de agora, bueno, aproveitando distintas circunstancias, como fora a pandemia do COVID, pero este ano eu, sinceramente, pensei que a estas alturas xa íbamos a ter o tempo funcionado. E digo claramente que pensei que a estas alturas xa iba a estar a cousa en marcha, pero polo que fora non ten sido así, entonces tamén entendemos que non está de máis reiterarlle ao Estado a necesidade de que nos libere eses fondos que son nosos para poder dispoñer deles e non estar aí con unha hipoteca, e máis nunhas circunstancias como as que houve este ano na provincia de Ourense, que evidentemente pois hai concellos que están pasando, bueno, en xeral, insisto de antes, pasamos moitas aperturas económicas porque o sistema ademais de financiamento que teñen os pequenos concellos e máis que a dispersión poblacional que temos os concellos galegos é un desastre, un absoluto despropósito, pero aparte deso, se conseguimos afogar algo para poder gastar, despois non podemos, que ainda hai máis. Entón, a nosa postura vai ser apoiar esta proposta, independentemente de que creamos que hai outras moitas cousas que habría que facer nese camiño dun financiamento xusto para os concellos galegos. Nada máis, moitas gracias. Pois ben, empezamos. Vai intervenir usted, sí. Sí, Vale. empezando pola paradoxa que di Bernardo, non é menos certo que a maior paradoxa é que a China se lle chame un sistema comunista. Esa é a maior paradoxa. Pero bueno, nós confiamos en que
se suspenden as reglas fiscais ao longo do ano, ainda se está a tempo. Pero falamos da urxencia, ou fala Marta, a alcaldesa de Santibrao, da urxencia, ben, e do afogo que teñen os concellos, pois levamos moitos anos afogados. Levamos moitos anos afogados, basicamente por competencias que non son propias dos concellos, volvo a insistir no que se dixo no seu momento, no tema do SAF, falamos agora tamén de achegas que antes eran achegas en sí e agora son préstamos. Creo que eso teñen que cambiarlo todos os sistemas, todas as administracións, tanto as autonómicas como as estatais, préstamos que ademais afectan as regras fiscais e repercuten nas regras fiscais e ademais a Xunta de Galicia e outras administracións tamén que nos están lanzando sistemáticamente competencias que non son propias. Falo, por exemplo, isto non é novo, pero bueno, é un exemplo que xamos a primeiros de curso o mantemento dos colexios, dos centros educativos. Entón, eso é algo que nos afoga sistemáticamente. Dito eso, é certo que nos desexamos que as reglas fiscais desaparezan, pero tamén non é menos certo que vinculalas ou vencellalas aos lumes é unha traba, é unha eiva ao final, porque se as vencellamos exclusivamente aos lumes, cando desaparecen as secuelas, as consecuencias dos lumes, que facemos? Volven as reglas fiscais se que son de aplicación por parte da Unión Europea? É unha pregunta que nos facemos. Creo que estamos na sustancia e no fondo de acordo, pero non vencelladas ao que é no argumentario, ao menos no argumentario, a existencia dos lumes e a situación crítica que se pasou e que estamos sufrindo ainda nesta provincia. A ver, Moi ben, Marta. por aclarar, hai unha legislación aprobada nos tempos que gobernábamos nós, no 2011-2012, despois se modificaron as inversións sostibles, están aprobadas, creo, se non me equivoco, dende o 2014, había reglas fiscais, pero as inversións sostibles, financieramente sostenibles, están en vigor eu creo que desde o 2014. Despois chegou o COVID e se suspenderon as reglas fiscais porque era, bueno, pues unha situación de emerxencia nacional e, bueno, afectaba a todo o mundo. E cando se volveron a reactivar, o lóxico era volvelas a reactivar tal e como se suspenderon, non? Eu creo que era ben fácil volvelas a reactivar tal, se non queríamos cambiar a lei, que, bueno, non era a mesma situación económica 2011 e a crisis que había, pois atopou o goberno de Mariano Rajoy cando entrou a gobernar, como deixaron os anteriores, os socialistas, o goberno de España, e houve que, bueno, pois unha lei, obviamente estábamos a punto de que nos interviran, houve que apretarse o cinturón todo o mundo, todas as administracións, non? A cousa foi millerando e en 2014 pois se abriu unha vía que eran as inversións financieramente sostibles, porque, bueno, pois se supón que esas inversións se fan para mellorar e para que non, bueno, pois hai que facer inversións en cualquier administración e se son financieramente sostibles, pois, bueno, teñen certa explicación. Se aprobaron esas inversións financieramente sostibles, estiveron en vigor ata que se suspenderon pola COVID. Despois, cando se decide reactivar as reglas fiscais, non se fixo. Isto é o máis grave, non? Que estamos de acordo en que non debería haber esas reglas fiscais porque non hai reglas fiscais, porque o Estado non ten reglas, que se endebeda cada vez máis, e todos o sabemos. E entón, poñe deberes a administración máis débil, que son os concellos, que non se poidan nin endebedar por encima de X ou un teito de gasto super restrictivo, a ver porque este ano pois é o 3,2 ou é o 2,7 ou porque, bueno, pois me pongo ese número, non? Entón, o que decimos é, en caso que isto xa é, nós vamos ao extremo, que se eliminen as reglas fiscais ou que se aproben as inversións financieramente sostibles. Que agora nos traemos isto aquí con máis motivo, porque creo que estamos nunha situación de emerxencia nunha provincia e vostedes o están dicindo constantemente, pois, bueno, pois eu creo que está motivado absolutamente traer isto aquí relacionada coa vaga dos lumes, que nós, insisto, pedimos que se eliminen as inversións, as regras fiscais a todos os concellos, pero é unha explicación traelo aquí relacionado cos incendios. Eso é un pouco o que creo que deberíamos facer. Na Dana se aprobou un decreto, que aquí ainda non se aprobou, e nese decreto sí que di que hai as inversións para mellorar ou regenerar os daños que se produciron pola gana, serán considerados inversións financieramente sostibles. No decreto da Dana está así publicado, está absolutamente así. Así que vostedes ahora mismo están dicindo algo que contradicen
que contradice o que o seu goberno aprobou en Valencia. E o teño aquí no decreto da Dana e eu podo ler absolutamente. Entón, aprobouse así que as inversións que se fagan para resenerar os danos pola Dana son inversións financieramente sostibles. Estaba publicado no decreto da Dana. Non digas que non, porque... No. non sei se dis que non por eso, como No, Fernando dis que non. digo porque es que non dixemos absolutamente. No, el di, no, vos decides que Vencellalo. con vencellar los lumes. Precisamente, cando houve un problema gordo en Valencia, na Comunidade Valenciana, o goberno aprobou un decreto, o seu goberno, o goberno de Pedro Sánchez, aprobou un decreto no que as inversións para reconstruir serán consideradas inversións financieramente sostibles, é dicir, non contan para a regla de gasto. Exactamente, eso. Non computan como gasto. Non computan como Bueno, gasto. pois é o que significan as inversións financieramente sostibles. Ata onde sei. Nós pedimos que vamos máis alá, porque nós creemos que se deberían eliminar reglas fiscais, creemos que sí, pero estou vos dicindo, nos levamos a varias mocións e vamos a seguir, e xa o dirá o presidente a estrategia que ten e o que debemos facer. Pero nós o que pedimos é que non se fai nin a de mínimos. O que digo é que o de mínimo sería que se aprobaran as inversións financieramente sostibles, que o mínimo a reactivar as reglas fiscais, porque eso estaba aprobado xa. Eso estaba aprobado. Eso mantiveron vostedes cando gobernaron, porque gobernaron, se levan gobernando 8 anos, que claro, parece que chegaron onte, pero levan gobernando 8 anos. En 8 anos non foron cambiadas de cambiar a Lei Montoro, non la cambiaron, chegou unha pandemia, unha emerxencia nacional como nunca antes visto mundial, non a cambiaron tampouco, e cando a reactivan peor do que estaba. Iso é habitual. Bueno, creo que quedou explicado e o falamos no pleno. Yo, no, un momentinho, vas por orden. Vas por orden, non? Pensei que ninguén quería. No, un momentinho. Yo... Non, vale. Ben, pois aí discrepo con Marta no sentido de que facer afirmacións vanas, está facendo algunha afirmación que non é certa. Dicir que o Estado se endebeda sistemáticamente máis e máis non é certo. A repercusión que ten no Produto Interior Bruto a deuda de España mengua. Está menguando sistemáticamente. Ano tras ano. Leva anos. Bueno, eu convido-vos a mirar o que representa a deuda española sobre o Produto Interior Bruto. Pero bueno, dito eso, sí, miradlo. A mí non me gusta debatir nunha comisión, cruzarnos reproches e facernos comentarios. Eu convido-vos a que se mire, a que analicedes cal é o porcentaxe da débeda española sobre o Produto Interior Bruto. Pero dito eso, os concellos somos os que sistemáticamente máis débeda temos. Perdón, os que menos podemos endebedar. É certo que se repercute esa débeda ou o que representa a débeda sobre o conxunto do Estado nos concellos, pero as comunidades autónomas tamén existen, sí que se poden endebedar e endebedanse sistemáticamente cada vez máis. Analicemos simplemente o incremento da débeda galega nos últimos anos. Entón, pouco máis teño que dicir. Bueno, non vamos a debatir sobre sobre as cuestións do Estado, simplemente o que eu somos alcaldes e somos o mellor máis prosaicos e somos datos concretos. No, datos concretos. Vamos a ver, Xosé Carlos. Pódeme negar que o endebedamento do Estado neste momento é o máis alto da historia? No. Pues entonces, ¿de qué estamos falando? Sí, podo negar. No, pero estamos falando en máximos. No, estamos falando en porcentaxes. Supera o 100 e pico por cento do Produto Interior Bruto. É a primeira vez que escoito que o Estado está un pouco máis amortizando deuda. Pero bueno, pero cando debatamos se verifiquen eses datos. no, verificar esos datos non son os que dá o Estado. A ver, son os que dá o Estado. No, bueno, son os que dá o Estado. En todo caso, aquí non estamos debatindo sobre a deuda do Estado. Estamos debatindo, con todo respeto, sobre algo máis concreto. E algo concreto que esas normas a él non se lles poñen e a nós si se nos poñen as comunidades autónomas, pero fundamentalmente as administracións que representamos o 10% do gasto do Estado, ou dos ordenamentos do Estado, que somos a administración provincial e local. E nós si temos unhas reglas. E temos unhas reglas, ademais, que efectivamente, que o que decimos, nos está pídese a eliminación, vale, non as elimina. Supoñamos que somos moi malos, que nos estamos endebedando moitísimo e necesitamos ser tutelados. Pero o que está certo é que, por que? Porque as poñen nas mesmas condicións que estaban antes. É o único que pedimos. Mire, é que se eu teño capacidade para facer inversión
que non me conte eso como débeda, porque estou mellorando a vida dos meus veciños co meu diñeiro. Que non me conte, é o que lle estamos pedindo, simplemente, porque se esta Diputación, todo o diñeiro que está referido aos concellos para inversións, lle computara, lle deducira da regla de gasto, o sea, do gasto, non tiñamos incumplimento da regla de gasto. É que o problema é ese. O problema é que nós, por darlle diñeiro aos concellos, fundamentalmente para inversións, diñeiro a outras entidades para inversións, compútanos como gasto. Como gasto. E entonces, claro, como pues, somos unha administración que creo que executamos ben, executamos un porcentaje importante, pois claro, como repartimos prácticamente todo, pois eso, e agora dinos, como ustedes se pasaron o 3,2% que é a regla, ou que é o límite, porque puxeron eles, o 3,2%, como ustedes gastaron máis que o 3%, pero é que non debo nada, e é que teño 20 millóns no banco, non, usted pasou o 3,2%, non pode darlle máis dinheiro, e iso é no que estamos. Iso é simplemente no que estamos. Oiga, vale, pois, de todo ese diñeiro que dá, dedúzcame aquilo que lle dei aos concellos para inversión. Acepto lle gasto corriente, acepto lle amortización da débeda, ou acepto o que sea nos. Pero o que estamos falando é simplemente que se nos diga que eso que xa estaba na lei se manteña. Creo que non é tan difícil. E claro, volvemos a traer unha moción, efectivamente, dice o señor Bernardo, efectivamente, pero é que o problema é que vemos, e agora estamos neste momento, e eu estes días falaremos, estamos pedindo diñeiro para todo. Eu outro día levei a interventor ao pleno, usted xa estaba de diputado, veu o que dixo. E agora o problema é que todo o mundo está petando nesta porta a pedir 50.000 euros, 100.000 euros, non sei que, e nós que temos unha capacidade de darlle ese diñeiro sin endebedarnos, pois non o podemos facer. E os meses pasan, e estamos no mes de setembro, a finales de setembro, e eu non sei cando vai ser eliminar isto, cando vamos a executar o distrano. Non o sei, entón eu, por eso, pedimos o outro día unha reunión, saben aquí os portavoces todos, co seu delegado do goberno para que transmita isto, porque ademais isto ben agrava, non nos ligamos aos incendios, pero os incendios agravan a situación, porque hai concellos que viron arder bens municipales e que perderon servicios e que veñen aquí dicindo, oye, que non teño isto, e a Diputación teñe que tratar de axudar. Entón, eso non é a causa, pero agrava a situación, sin dúbida. E o que necesitamos é iso, bueno, pois a ver se o fan caso dunha vez e nada máis. E creo que tampouco é tan difícil, de verdade, tampouco creo que é tan difícil, pero bueno. Non é tan difícil recuperar a situación anterior. Pois recuperar as inversións financieramente sostibles, non é inventar nada. É recuperar o que había antes. Se non pedimos eliminación, pedimos recuperar o que había antes, desde o 14. Home, creo que eso non é tan difícil. Penso eu, pero bueno. Penso eu e penso moita xente. Creo que pensamos moito, vamos. Home, claro. Bueno. Podo intervir brevemente. Sí, pode Moi intervir. breve. Digo que nós, evidentemente, na esencia estamos a favor de que se suprima todo isto, pero aquí, o vincularlo, volvo a repetir, estamos acordo, ademais. Estamos acordo, sin máis. De acordo no punto primeiro de... Especialmente aqueles que teñan que levar a cabo os fallos, especialmente. No, exclusivamente. Non dice, é que non di exactamente, e para o goberno de España, Teñen que levar a cabo traballos de reconstrucción despois da vaga de incendios sufrida este verán sin que os datos se ejecutaron na regla de gasto. especialmente. Temos Es un capricho, que pensar de que o pleno. de todos modos, si vostedes, espérate, é o que digo, eu lanzolle a proposta, si hai tanto problema por non votar isto, decimos, quitamos especialmente. Vamos, hombre, si vai a ser a causa de que non, o Partido Socialista non se poña ca pancarta, que xa lle digo que pode ser o próximo que pagamos, no, pero que non vai a votar, é broma, non? Pero que no, si vai a ser un problema, pues quitamos ese paso. Para ¿no? Pero menudo capricho. Perdón. Menudo capricho. Bueno, mañana no entremos en diálogo. Bueno, Cada uno que vote conforme a su constitucional se debería entender. Y ahora vamos a votar, ¿no? Aquí, bien, vamos a favor. A ver. Por demais, reservamos o voto, entendo eu, non? Vale, moi ben, moitas gracias. Moita violencia non hai. Non. Pois entón terminamos.
Vamos lá. A ver, a terceira das comisións informativas, Comisión Informativa de Cooperación, Infraestructuras e Medio Rural. Conforme a orden do día previsto para o desenvolvemento desta comisión, temos no primeiro, como é habitual, o da acta ante a sesión anterior. Como sempre, entendo que se non hai ninguna petición, queda aprobada por unanimidade. Segundo punto, modificación da base novena das aprobadas para rexir o Plan Provincial de Cooperación e Obras e Servicios Municipais da Diputación Provincial de Ourense para o exercicio 2025. Si, ten a palabra Patricia Torres. Bueno, neste caso, a base 9, que é onde define o prazo de xustificación, o que cambia é o prazo de xustificación para os investimentos dentro do plan de cooperación, que pasaría a ser ao 28 de novembro ás 12 da noite, 23:59. O demais queda como estaba establecido, tanto a amortización de débeda como gasto corrente, o 17 de novembro tamén o 23 ás 23:59. Simplemente se lle dá un pouco máis de marxe, neste caso, os concellos para poder facer as obras de inversión, que, bueno, sempre o que máis complicado está por o tema de contratación e demais. Nada máis. Moi ben, perfecto. Democracia? No. BNG? No. PSOE? No. Entonces todo sí. Sí. Claro, por eso te digo entonces todo sí, digo eu. Sí, venga, a favor. A favor. No. Abstenida, por favor. No, hombre, que no votarán a favor. Bola de cristal. Mira a bola de cristal. Espero que ningún después incumple o plazo. Vamos a ver, venga. Punto 3 e punto 4. Bueno, perdón, punto 3 e 4 son da acción de conta. Punto 3, da acción de conta, a aceptación da delegación de competencias formulada polo Concello de Castrelo de Miño solicitando a tramitación do expediente expropiatorio para a execución do proxecto de residencia de maiores en Vide no término municipal de Castrelo de Miño. Neste caso, ambos puntos foron levados a pleno, como sabedes, e simplemente se dá conta, non hai ni siquiera que votar. Non vai ir ao pleno, simplemente damos conta aquí. Si, no 4 é a vocación das competencias Sí. polo pleno da Diputación Provincial de Ourense para a aprobación inicial de expedientes propietarios do proxecto de residencia maiores de Castrelo de Miño. Isto xa falamos. Vale. Vamos co punto 5. Punto 5 é a moción do BNG para a posta en marcha dun plan de apoio e recuperación para os concellos afectados pola vaga de lumes deste verán 2025. A palabra, vale, Bernardo, seu portavoz. Vale. Nada, vou dar simplemente en lectura aos acordos, o outro, pois, máis ou menos todos temos claro o que pasou e poderemos falar sobre ele no pleno. E os acordos serían a posta en marcha dun fondo de recuperación económica, social e ambiental coa participación das administracións, Deputación de Ourense e Xunta de Estado para afrontar a situación. A este fondo debe ser complementario e compatible coas outras axudas das administracións superiores, neste caso, se entende, sempre que non supere o importe de reconstrucción dos elementos afectados polo lume. Este fondo será destinado aos concellos ourensanos que este verán se produciu algún gran lume forestal, noutras foron 11, ou que teña algunha das parroquias de alta actividade incendiaria, 17 en total. Estará dotado con un montante inicial de 5 millóns, en o que a Diputación participaría no 20%, é dicir, que inicialmente sería 1 millón de euros. Os criterios de reparto serán ponderados establecidos para a parte que se operou combinada coa superficie basada polo lume en cada concello. Entendo aquí que máis que combinado coa superficie basada sería combinado co porcentaxe, non, de superficie basada polo concello, porque os concellos con mellor non son moi grandes, pero a basolles estou falando de Champarró, Lourouco, que porcentualmente foi moito. Poderán ser destinados a reparación de infraestructuras municipais, evidentemente, convenios coas comunidades de montes para a posta en marcha un modelo de ordenación forestal nos seus montes coa premisa de implantar unha estructura forestal en mosaico alternando especies de distinta combustibilidade de basas e pasteiros, xento de promover a biodiversidade no noso monte, e con medidas de seguridade servindo foi a aprobación do lume facilitado a súa extinción, contratación de brigadas municipais para traballos de prevención, limpeza e aplicación da legislación en materia de paisas de protección en núcleos urbanos coa base de acordo plenario do mes de xullo de 2025 e xornadas de concienciación sobre a prevención de lumes e como actuar ante a presencia dos mesmos. Ese sería un pouco o acordo que traemos para a súa aprobación. Entendemos tamén o que decía antes
o voceirado do Partido Popular das mesas, pero bueno, isto sería evidentemente non unha cantidade moi importante, pero sí que hai concellos que nos consta que están moi desesperados ahora mesmo xa, porque teñen necesidades, non se están vendo cubertas e permitiría empezar a axudar xa nesa reconstrucción, especialmente de infraestructuras municipais. Nada máis, moitas gracias. Moitas gracias. Turno de intervención por diferentes grupos. Empezamos por Democracia na Sala. Democracia, non. PSOE. Pois ben, simplemente para aclarar unha cuestión que aquí fala de contratación de brigadas municipais para traballos de prevención, limpeza e aplicación da legislación en materia de faixas de protección en núcleos urbanos coa base do acordo plenario do mes de xullo de 2025. Si lo falabas antes, Bernardo, do feito de que a Xunta de Galicia lle estábamos quitando competencias á Xunta de Galicia, por outro lado, a Xunta de Galicia tamén accedía ao Goberno Central coa creación da OME, pois si falamos de contratación de brigadas municipais, así tal como son aquí, dá a sensación de que se nos están trasladando aos concellos competencias da Xunta de Galicia. Me gustaría aclarar ese extremo. Por nosa parte, sí. Nós imos reservar o voto como nos anteriores tamén, pero bueno, volvemos un pouco de antes. Eu creo que había que primeiro ter as mesas e a partir de aí pues establecer as directrices a acordar. Porque aquí estamos anticipando a cousas que ao mellor despois cando estemos nas mesas con xente que está dentro dos incendios dicen, no, isto non é así. E por outro lado, metemos ya a Deputación 1 millón de euros en algo que dicimos por outro lado que non é competencia, como decía neste caso do Partido Socialista. Claro, 1 millón de euros nun orzamento como o noso son moitos cartos. Entón, bueno, pues vamos a dar agora a ver con calma pero sigo dicindo, creo que aquí por parte destes dos dous grupos, neste caso, se había un acordo de ter unhas mesas, establecer aí uns criterios e sentar as bases, pois aquí creo que usaste a virtude do oportunismo para levarvos vos por o reito político en este caso, cando había un acordo, para iso nos vamos a sentar con xente específica en cada mesa, coa idea de facer algo común, algo traballado e algo consensuado coa xente que está nos lumes nas diferentes áreas do que pode afectar. Así que de momento nada máis, reservamos o voto. Bernardo. Bueno, pois eu recollo a órdago. Retiramos todas as mocións, empezando pola do Partido Popular, a do PSOE e a nosa, e agardamos o que concluyan as mesas. Nós, xa o digo ahora mesmo, non teño problema ningún. Non, eu deixo aquí en riba da mesa, ahora mesmo. E comprométome que a semana que ven nos presentamos unha moción sobre outro tema totalmente distinto sobre os lumes. Pero claro, facemos todo. Non teño problema, xa o digo. Pero ya das reglas fiscais que teñen tamén No, as reglas fiscais non. As reglas fiscais eu entendo que, ainda que, ademais, como xa vai haber que quitarlle dos lumes para que o PSOE a poda apoiar, xa non ten nada que ver cos lumes, é simplemente a das reglas fiscais. Fíxense vostedes que rápido solucionamos 4 problemas dun tiro, o sea, que diría outro, non? Entón, eu, aquí o deixo en riba da mesa. Como vostedes vexan, en calquera caso, aclarando os puntos ese, é verdad que aí podemos ter un ego no que é falar das freixas secundarias, é certo. Deberíamos de falar do tema dos núcleos, porque a zona de núcleos, por ahora, ainda que a mí me gustaría que non fora, comentaba antes que sí que é competencia municipal e necesitamos brigadas para desbrozalas e non pode ser a brigada de 3 meses do verán porque todos sabemos que eso é imposible, entre outras cousas porque cando estamos desbrozando xa pasou a época en que nos dicimos aos veciños que desbrozan, é a triste realidade que a que nos enfrentamos, non? Entonces, eu creo que aí simplemente quitando defensas secundarias e poñendo solamente núcleos xa estaría. E outro tema era, eu sí que diferenciaría, non? Evidentemente tamén gustaríame que pagara todo entre Xunta e o Estado, pero aí estamos falando de infraestructuras municipais e as infraestructuras municipais, mal que ven, algo sí que temos que colaborar desde a Diputación na reconstrucción das mesmas, non? O sea, son cousas distintas. Eu aí podo admitir, admito de feito que falemos únicamente de que esas brigadas traballen, que boa falta nos fan por outro lado, na zona únicamente de núcleo urbano, e que as franxas secundarias, ademais, como dixo o presidente Boda, que así van facer, que eu non quero poñer en dúda, Dios me libre, pero
cuidado, eu creo que non veo a esta provincia a ver o que temos nós de finanzas secundarias, porque senón xa salía correndo e decía que non hai tractores, non digo na provincia de Ourense, en toda Galicia que cheguen para eso, porque é a triste realidade que hai, non? É así, o vaya fora outra forma. Pero, bueno, a partir deso, xa digo, eu entendo que se pode chegar a ese acordo e, efectivamente, como quedáramos en que en cuestión de un mes, ¿no? Deberíamos de ter o traballo feito na comisión, levar as nosas mocións ao pleno vindeiro, que ao mellor incluso somos quen de poñernos todos de acordo e levar unha moción única de propostas de cara ao que sería o propio orzamento da Diputación para este ano e, insisto, de cara ao orzamento da Xunta de Galicia para o ano vindeiro, ¿no? Eu deixo aí en viva da mesa e eu incluso podemos chegar ao acordo o sea, repensalo estes 3 días que nos quedan e a Xunta de Voceiros do LUN, e pues, todos estamos de acordo en que estas 3 mocións queden aí e danos tempo perfectamente a presentar unha moción a semana que ven por vía de urgencia, o acordo de todos, non vai haber problema ningún que o levemos ao pleno e xa está. Bueno, digo como unha idea. Sí. Eu, por orden, saber a que lle corresponde. A ver se me lío. Digo primeiro, non? Ben, soy. Nos ven a colación esta consideración en relación a brigadas municipais no feito de que en moitas ocasións é sumamente complicado contratar incluso persoal, localizalo. Nos levamos varios anos con brigadas municipais e un dos problemas esenciais é atopar o capataz. Nesta ocasión atopamos unha capataz, pero no momento que se vai a capataza, o capataz pode quedar desarticulada, desartellada completamente a brigada. Ten carácter que coincide. De carácter. Eu diría, Bernardo, ousaría. Pero, se me permite, bueno, non sei. Perdón. No, digo, se podo contestar algo. Vale, nada, pois aí o tema é ese, che decía que efectivamente coinciden con el no nome e teño que decir que teña carácter. Pero, independentemente deso, claro, hai un problema. Pero, fixadevos que en realidade o problema é que necesitamos un capataz para a brigada, vai ligado á extinción. É dicir, se unha brigada para desbroce, eso xa non conleva capataz. E se é na fórmula que creo que todos estamos pensando e que deberíamos de tratar de trasladar a esas comisións, non estaríamos falando dunha brigada para os 3 meses do verán, senón incluso máis ben ao contrario, para antes do verán, para ter o traballo feito. Nesa época non hai tanta oferta de traballo, incluso moitos deles non están traballando na Xunta de Galiza, que é o problema que nos atopamos despois, que priorizan traballar de POs ou de POs conductores para a Xunta antes que traballar como capatazos nas brigadas municipais, e ao mellor ese problema xa o teríamos resolto, e ao mellor non serían para 3 meses, serían para 6, non sei, iso habría que verlo, iso sería algo que tería que sair desta mesa, que eu, personalmente, tamén, vamos, non sei, na miña experiencia, non podemos fiar todo o desbroce. O sea, se fiamos todo o desbroce, eu creo que estamos confundíndonos, porque é inviable, que a nosa climatoloxía ten as súas ventaxas, os seus inconvenientes. Unha das ventaxas é o inconveniente que medra todo, e medra moi rápido. Entonces, se o fías a desbrozar, vai te comer o monte unha vez máis, porque somos incapaces de manter a superficie limpa nin con tractor, incluso en zonas mecanizadas, que o problema que tens dentro dos núcleos en moitos casos é a imposibilidade de mecanizar. Xa, claro, que esquina mal, que ainda complica máis o tema, non? Pero, bueno, xa digo, non é unha cuestión tal, sino que ao ser brigadas de prevención e non de extinción, xa te evitas o tema de depender do capataz. A cuestión é se non queremos falar, non simplemente sinalar que a nosa proposta na moción anterior que defendeu Álvaro non ten ningún tipo de custe ou afán, non é que teña unha repercusión económica. Sinalar iso. A ver, eu creo, nós recollemos o que dice Bernardo, retiramos tamén a da UME, mantemos a das reglas fiscais, porque a das reglas fiscais interesan o marxe dos lumes, interesanos a todos, pero sí que entendo, o que manifestei tanto nunha moción como noutra, é que se imos ter unhas normas conxento, normal é que despois deso teñamos un documento conxunto que podamos elevar ao pleno e aprobar entre todos.
Entonces, eu creo que a moción da semana que ven, se facemos unha moción ou se presentan novas mocións, que non ten nada que estar relacionado neste caso cos incendios ata que teñamos esas reunións consensuadas coa xente que está desexando participar nelas. E hai máis motivos, hai moitas máis cousas que se poden traer ao pleno que poden ser de interese sin ter que ser vinculado directamente cos incendios. Eso é o que eu dicía. E nós estamos dispostos a sacar o da UME e propolo perfectamente na mesa e que na mesa pois, se opinen todos ao respecto. Por iso non hai ningún inconveniente. Ahora, o BNG entendo que está de acordo, Democracia entendo que tamén, falta que o PSOE se manifeste. No, bueno. Bueno, pero como decía, se non tendes o tema claro, quedaría por crear para a xunta de portavoces. Vale, a ver, nós temoslo claro, nós na xunta de portavoces vamos a sosteñer eso, o sea, estamos de acordo en que nós tamén a que se refere aos incendios que que tamén a retiramos e incluiremos como un punto de debate na mesa, nesta mesa. Bueno, por tanto, por nós, ok, claro, se todo o mundo fai o mismo, pero vamos a debatir sobre o do PSOE, porque recuperaremos todas nós. Damos 5 minutos de receso. No. Presidente. Exactamente, examinámosla e de portavoces o lunes non sei cando. Se realiza. Ya me viña ben, sabe? Lunes a Pablo. Señor presidente, Sí. un robo. Hai que poner aquí nada. Sí, estamos ahorrando. Antes de que me olvide antes unha pregunta, antes da comisión se pode plantear agora. Votamos esta. A ver, estamos na anarquía, pero temos que respetar un pleno orden. Entonces, vamos a votar esto. Despois a ver, vamos a ver. Perdón. A do A moción de BNG para aproximadamente o plan de recuperación. Bueno, como está ahora mismo, votos a favor. Porque se parece que para logo. No. Como estou tan cerca. Todos estaba pegado. Que tú é. Bromas aparte. Os demás entendo que non seramos voto, non? Sí. A pregunta, Pablo. Sí, moción de urxencia non hai. O que pregunta, dígame. Pois, recentemente a Fundación Florencio Delgado Gurrera presentou nesta Deputación unha solicitude para modificar a aplicación orzamentaria e poder pasar unha subvención nominativa concedida para gastos de xestión e actividades a actuacións de rehabilitación da sede. Vai poder atender a Deputación esta petición? Pois eu lle contestarei, pois me digan os servicios técnicos. Os servicios técnicos me autorizan, non teño ningún, o sea, intervención a secretaría, non teño ningún problema en cambiarlle. Eu non veo ningún, o sea, non hai ningún problema político en cambiar. Eu simplemente o informe diles, porque a veces hai problemas con algunhas, que son de capítulos distintos e demais. No resto, evidentemente, que teñen libertad, todo o mundo para dentro dos límites que señalan, teñen libertad para cada un. Se deu sin ir á fundación é porque é para a fundación. O que digan os técnicos. Neste caso, vamos, os técnicos. Algo cousa máis? Non? Bueno, pues queda rematada.
A ver, a segunda tanda de comisión, volvemos outra vez a retomar o orden do día, vamos ca cuarta, Comisión Informativa de Políticas Sociales. Esta, en principio, é sencilla, que é a aprobación da ata anterior, como sempre. Aquí non hai asuntos, moción de urxencia non hai, e non sei se hai algún rogo ou pregunta. Sí, nós temos unha pregunta, non sei. Pregunta? Pregunto eu. Sí. Boas tardes a todos e a todas. En relación ao proxecto Arraigo que anunciou a Deputación, cantos concellos se poden unir nesta primeira fase do plan? Cantos concellos se teñen xa adherido a este proxecto? E cal será o orzamento da Deputación para este plan? Pois está todavía en plena fase de adhesión, ainda chegou, iso está chegando os concellos a posibilidade de adherirse, e en función dos concellos que se adhieran, a subvención que obteñamos tamén, estableceremos a cuantía, pero agora mesmo non a temos. De acordo? Pero está todavía en proceso de adhesión. Nada máis. Bueno, queda rematada esta comisión. Vamos a logo ca comisión quinta. A ver, estamos xa na comisión quinta, por favor. Comisión quinta, Comisión Informativa de Turismo, Termalismo e Medio Ambiente. No punto primeiro, como sempre, o anterior. Puntos segundo, terceiro e cuarto, que son adhesións, unha cuestión técnica que, se lles parece, debatimos conxuntamente, porque é todo o mismo e logo tamén podemos debatir, ou votamos separadamente, claro. Neste caso, vamos dar a palabra ao señor secretario, que é o que nos pode ilustrar sobre o contido dos mismos. Sí, boas tardes a todos, moitas gracias. Nada, trátase simplemente de que venceron os anteriores convenios que tiña suscritos esta Deputación coa Consellería competente da Comunidade Autónoma de Galicia e os produtores, e agora, remitíronse os novos modelos para adherirnos aos convenios que tramita e que asina a Consellería, neste caso de Medio Ambiente e Cambio Climático da Xunta de Galicia, cos sistemas de responsabilidade ampliada do produtor, tanto de residuos de aparellos electrónicos eléctricos como en materia de pilas e acumuladores, como en materia de residuos en envases domésticos de vidro dun só uso. O texto, as cláusulas do convenio aparecen nas propostas que someten a ditame desta comisión e xa foron informadas de xeito favorable pola área de Medio Ambiente da Diputación. Moi ben. Intervencións de non? Non. BNG non. PSOE? Nos vamos a... Boas tardes a todos. Nos vamos a reservar voto para darlle un vistazo máis profundo, pero non vemos ninguna cousa que nos pegará. Perfecto, moitas gracias. En principio nada máis, vale. Votamos, non? Bueno, si é por aí que votamos. Sí. Votamos separadamente. Si o sentido do voto vai ser o mismo. Todos tres o mismo, porque é a mesma cousa, vamos. Entonces, a favor, os demais entendo que se reservan o voto. Moi ben, 3, 4, 2, 3 e 4 quedan así. Vale, vamos co punto 5. Moción do Grupo Socialista para garantir o control rigoroso da calidad das augas de abastecemento nos concellos afectados pola contaminación do encoro das conchas e cumprimento estricto das competencias o cumprimento estricto das competencias provinciales. Neste caso, o Grupo Socialista non sei quen vai actuar.
Boas tardes. Boas tardes. En primer lugar, bueno, é unha moción que se discutirá no pleno, entón simplemente vou ler as propostas de acordo. Primeira, exixir o cumprimento estricto das competencias e obrigas contractuais da Diputación de Ourense, establecer no programa de asistencia ás entidades locais para a xestión dos servicios municipais do ciclo urbano da auga nos concellos de Bande, Lobeira, Lobios e Éntrimo, intensificando os controles analíticos regulamentarios e garantindo a realización das analíticas completas de microcistinas, triolmetanos, fragicidas e restos de parámetros con frecuencia superior a mínima establecida pola normativa, tendo en conta a situación excepcional de risco derivada da proximidade ao encoro contaminado das conchas. Segundo, establecer un protocolo específico de emerxencias para o control de calidad das augas de abastecimento dos concellos afectados que incluya sistemas de mostraxe rotatorio en todos os puntos da captación e distribución, analíticas independientes de verificación, detección de contaminantes emerxentes relacionados coa situación do encoro das conchas e un sistema de alertas que informe inmediatamente a poboación de calquera incidencia que poda afectar a seguridade de auga de consumo. Terceira, crear unha liña específica de axudas da Diputación de Ourense dotada con recursos suficientes para garantir analíticas periódicas independientes nos concellos afectados, modernizar as infraestructuras de captación e tratamento de augas e implementar medidas preventivas adicionais que protexan a saúde pública da veciñanza, incluindo sistemas alternativos de abastecimento en casos de emerxencia. Cuarto, instar a Xunta de Galicia a través da súa Consellería de Sanidade a intensificar a vigilancia sanitaria das augas de consumo nos concellos afectados, establecendo controles especiais que teñan en conta a proximidade ao encoro das conchas e os riscos específicos derivados da súa contaminación crónica, prestando especialmente atención aos efectos sobre os grupos de poboación máis vulnerables, como nenos e nenas, embarazados e persoas maiores. Quinta, solicitar de Augas de Galicia, como organismo responsable da xestión do abastecimento no Concello de Muiños, a intensificación dos controles de calidade das augas neste municipio, establecendo protocolos específicos de seguimento que teñan en conta a súa proximidade ao encoro das conchas e garantindo a coordinación coa Diputación de Ourense para unha resposta integral á crisis que afecta a comarca. Sexta, exixir da Confederación Hidrográfica Miñosil, como organismo de conca responsable da xestión dos residuos hídricos, a intensificación de vixilancia e control da calidade das augas superficiales e subterráneas na zona, establecendo protocolos específicos de seguimento que teñan en conta a proximidade ao encoro das conchas e os riscos derivados da súa contaminación crónica. Séptima, garantir a transparencia absoluta na información sobre a calidade das augas de abastecimento, establecendo a publicación periódica e accesible de todas as analíticas realizadas pola Diputación de Ourense no marco das súas competencias contractuais, así como os informes de seguimento dos protocolos de autocontrol e xestión que ten a obriga de elaborar, creando un sistema de información unificado que permita a veciñanza acceder en tempo real ao estado da calidade das augas nos seus respectivos concellos. E octava, trasladar estas propostas ao Parlamento de Galicia, ao Congreso dos Diputados e á Comisión Europea e a todas as administraciones competentes, exixindo a aplicación do principio de precaución e a adopción de medidas cautelares para proteger a saúde pública, incluindo a posible declaración de zona catastrófica e a mobilización de recursos extraordinarios para tallar unha crisis que constitúe unha amenaza permanente para os dereitos fundamentais da veciñanza da comarca da Verxente. Gracias. Bueno, moitas gracias. Democracia non, BNG. Boa tarde. Básicamente, por plantexar algunhas aclaracións que non sei, foi algo farragoso de entender a parte propositiva, en de que, a ver, no fondo do asunto, imagino que todo o mundo estamos de acordo en que, tendo en conta a situación que hai, que incluso chegou a Europa e con toda esa sentencia incluso da Tribunal Superior de Xustiza, o máis importante é a saúde. Eso está claro. Entón hai que buscar formas entre as distintas administracións de garantir a saúde das persoas que habitan na baixa línea e na línea. Pero as preguntas, o primeiro punto fai referencia ao tema do programa de asistencia local a entidades locais nas que estamos 4 concellos e por a exposición entendo que aí ao non figurar dos blancos, por iso figura a segunda parte, a segunda proposta, que é un protocolo específico, bueno, pero eu hasta onde teño entendido, Lobios, Éntrimo e Lobeira non teñen captación, non teñen as captacións da auga, non son no encoro das Conchas. No encoro das Conchas non teñen captacións, as captacións son de outras zonas, non sei. En fin, a cuestión é que non o entendo, por si mo podíades explicar, porque despois tamén hai en varias das propostas de acordo solicitude de analíticas periódicas á Diputación, a Consellería de Sanidade, a Augas de Galicia e a Confederación Hidrográfica Miñosil. Non sei, porque se supón que esas analíticas deberían estar concentradas en un ou en dous.
organismos concretos. Non sei exactamente por que pedides que todos estos entidades, a Deputación, a Consellería de Sanidade, Augas de Galicia e Confederación Hidrográfica intensifiquen o control e a vixianza das augas. Non sei se ten algún... Todos teñen que ten esas cousas, competencias todos poden intensificarlas. Bueno, nada. Xa faremos. Moitas gracias. Proposta, entonces, Patricia Torres. Nos iba a facer unha reserva de voto para o pleno. Vale. Algunha aclaración máis, algunha cousa? Non. Non, vale, pois entonces votamos. Vale. A favor? Os demais, entendo que en torno reservamos o voto. Vale. Moitas gracias. Así que isto está ok. Mocións de urxencia non hai. Algún rogo ou pregunta? Non? Bueno, queda rematada. Hola, de novo xa na última comisión das de hoxe, a Comisión Informativa de Cultura, Educación, Deportes e Mocidade. Vamos a desenvolver o orden do día, como sempre, na primeiro punto está a aprobación da acta anterior, que entendo que se non hai problema queda aprobada por unanimidade, e na segunda, me temo que esta vez teñen que falar, moción de democracia orensana para a recuperación e mantemento dos camiños de carro da provincia. Imagino que defenderán. Toño. Sí, buenas tardes. Buenas tardes. Bueno, pues nosotros entendemos que es fundamental la recuperación y mantenimiento en buen estado de los caminos de carro por las siguientes razones. El patrimonio histórico es fuente de desarrollo económico asociado al turismo. Desde la perspectiva de la conservación del medio ambiente, reduce el riesgo de incendios, un cortafuegos naturales y su buen estado pues, permite el acceso rápido y eficaz de los medios de extinción terrestres. También pueden ser usados como una estructura viaria para el desarrollo de muchos deportes o aficiones al alza hoy en día, como senderismo, carreras campestres, paseos, etc. También la actividad cinegética también resultaría muy beneficiada con la recuperación de estos caminos. También los propios trabajos de recuperación y mantenimiento generarían un nicho de empleo que contribuiría a la fijación de población en el rural, facilita también y mejora la comunicación entre las múltiples zonas implicadas. Entonces, por todo esto, pues solicitamos que la Diputación Provincial ponga en marcha un ambicioso plan de recuperación y mantenimiento de los caminos de carro de la provincia de Orense con el fin de conservarlos en el mejor estado posible, destinado para ello las partidas presupuestarias correspondientes y aportando a los ayuntamientos implicados las pertinentes ayudas económicas para un tal fin. Gracias. Moitas gracias. Bueno, vamos logo por orden. BNG, María, sí. Bueno, boa e calurosa tarde, que estamos aquí afogados. Bueno, eu digo a democracia ourensana
eu son como Balbino de Neira Vilas, eu son unha nena de aldea. Son unha nena de aldea e lembro perfectamente os carros, os camiños de carros e a xente que usaba os carros. Todo que o papel aguanta todo. Os camiños son municipais, co cal é unha competencia municipal ter limpos os camiños de distinto ámbito. A maior parte desos camiños que vos referides é o que os concellos moitas veces e en moitas ocasións se encargan de limpar precisamente para que as brigadas forestais para evitar para facer prevención de incendios. Que é o que hai que ir. Logo, falades de feitos históricos, pois non sei que feitos históricos, non digo que non os haxa, pero non sei que feitos históricos poden estar asociados justamente aos camiños de carros, como non sea as loitas que había por o cambio de marcos, que eso tamén había bastante, era un deporte nacional. Entón, nós vamos a facer unha reserva de voto neste caso, non digo que o plantexamento sea malo e que se podan seguir abrindo. Hai moitos abertos, moitísimos abertos. Cal é o problema dos camiños de carros? Que eu vexo personalmente, xa vos digo, eu son unha nena que medrei na aldea e oí os carros e hasta subín nos carros. O problema é que os camiños de carros son moi estreitos para a maquinaria que hai hoxe. E máis, necesitan en moitos casos ensanchar esos antigos camiños de carros, eso sí que é necesario, ensanchar os camiños de carros para que a maquinaria que se está utilizando actualmente poida pasar, porque ahora mismo por os camiños de carros non pode pasar. E xa digo, reservamos o voto. Perfecto. Boas tardes de novo. Nós tamén vamos a facer unha reserva de voto para o pleno. Nós tamén reservamos o voto. Moi ben. Perfecto. Pois, nada, vamos a votar logo. A favor. Democracia e o demais reservamos o voto. Vale. Eu teño unhos robos, non sei se realmente. Exactamente, pero da igual, sí. Primeiro, non pasa nada. Boas tardes de novo. Rogamos que a Diputación de Ourense colabore no transporte en autobús desde as zonas afectadas polos lumes na provincia ao partido benéfico que se vai celebrar xuntos contra o lume que terá lugar o vindeiro 8 de outubro no estadio A Banca de Balaídos. Non sei se hai que poñer, por exemplo, unha aplicación onde se anote a xente das zonas afectadas para poñer os autobuses ou como vos rogámoslo. O seguinte rogo é rogamos que a Diputación de Ourense faga os trámites necesarios para cambiar nos lugares informativos correspondentes sobre o número de contacto telefónico da Escola de Gaitas, xa que a raíz da última modificación de teléfonos que se fixo nesta institución, o número que correspondía á Escola de Gaitas é agora o que ten o noso grupo asignado. Entón, recibimos diariamente moitas chamadas, incluso fines de semana, xa que temos o móvil desviado, e a pesar de tentar informar do número actual correcto, creemos que os potenciais usuarios deben ter o seu número correctamente. Disculpas nada máis. Pois mirarás evidentemente algún caso máis. Cambiaron moitos números. Vale, pois xa o rogo está atendido e o resto pois se subsanará, o sinto. Claro que non lo cambiarán o meu. Vale, algunha cousa máis? Sí, María, querida. Sí, temos, a ver, en realidade é unha queixa con función de robo, con respecto aos vestiarios do Paco Paz, o vestiario feminino que por visto estiveron en obras e agora as duchas quedaron totalmente abertas sin privacidade. Hai unha usuaria en concreto que se queixou porque, bueno, hai xente que é máis pundorosa que outra e é entendible, aparte dice que
no vestiario de homes non sucede eso, que as duchas ten privacidade, e que fai uns días unha persoa, a pesar de estar prohibido o uso do móvil, ali dentro fixo unha foto dentro das duchas, unha persoa queixouse e, bueno, plantexaronlle que fixera unha denuncia. Entón, é certo que é o que pode facer por esa banda, non temos nada que obxetar, pero sí que, bueno, pues que haxa un poquinho máis de control, que lembren que non se pode utilizar o móvil nun vestiario, nin femenino, nin masculino, nin nada máis. Una pregunta, Luis. Ahora, referente a lo que dijo. Sí. Nada, vamos, recollimos esa queixa, pero efectivamente complexo controlar. O sea, utiliza no está, o uso do móvil dentro do tal, nosotros non utiliza o móvil ou non, é complexo, pero bueno, recollimos a queixa, María. Trasladamos, por supuesto. Referente a lo que dijo el Paco Paz, me recordó que el servicio de spa creo que estaba para los hombres lunes, miércoles y viernes, y para las mujeres martes y jueves. Y creo que se han cambiado. Y bueno, ¿a qué se debe el cambio? Que creo que ahora los hombres creo que solo tienen 2 días o algo así. Non sei, que non nos mandou cambiar, seguro. Bueno, porque si se puede... Pero si miramos, non sei. Claro. O sea, cambiarse a todo. Pero entonces si antes era al revés, Claro, sería más fácil comenzar. será la forma de pensar. No, no es un gimnasio. Dos y dos un día mixto. Agora está nesa fase. Agora está nesa fase de liberalidade. Está na fase de liberalidade. Algo cousa máis por falar do que queiras, pero algo cousa máis. Bueno, exactamente o que estou grabando. Bueno, pues nada, queda terminada. Boa tarde a todos. Gracias.